el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Querido presidente ejecutivo tamén do Patronato de Turismo de As Baixas, alcaldes, aquí están, alcaldesas, compañeras e compañeras do sector do turismo en Galicia e tamén en España. Permitidme que fale en galego, porque de alguma maneira estamos en Madrid, na capital de España, pero seguro que falando en galego casi nos sentimos como se fuéramos en Galicia. A Agrupación Socialista celebra este sábado, día 22 de xaneiro, a Asamblea Extraordinaria que terá como fin a elección do candidato á alcaldía da Estrada en representación do PSDG-PSOE nas vindeiras eleccións municipais. O BNG reanuda as reunións informativas que viña organizando contra a Lei de Augas aprobada polo Partido Popular o 26 de outubro pasado. Así teñen previsto reunirse cos veciños de Moreira mañá venres 21 no local social da parroquia ás 8 da tarde e de Tabeirós o próximo sábado na escola a partires das 7 da tarde. Baixo o título de primeiro encontro intercentros, a Estrada Inclusiva, o MOME acollerá o día 25 de xaneiro a partir das 6 da tarde unha xornada de análise sobre os proxectos de inclusión e exclusión educativa na educación obrigatoria. A xornada comezará cunha presentación a cargo de Ángeles Parrilla, catedrática de Didáctica e Organización Escolar na Universidade de Vigo e directora do proxecto A Estrada Inclusiva. O obxecto da reunión era expoñer o proxecto de ampliación do curro de Sabucedo e solicitar apoio da Consellería para acometelo, dado que o seu custe supera a capacidade económica que ten neste momento o Concello da Estrada. Estabas buscando un café así, tranquilo, acolledor, doce. Agora xa ten na Estrada o lugar onde atoparte. Café Mimela, o sabor dun café doce e moderno.